Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, esta audición do Patronato da Cultura Galega que conta co apoio da Xunta de Galicia. Neste novo programa de Conversas da Memoria imos falar sobre o 75 aniversario do programa de radio Sempre en Galicia, que principiou a súa emisión o 3 de setembro de 1950 en homenaxe a Castelao. Esta iniciativa foi froito dun feixe de galeguistas emigrados e exilados na cidade de Montevideo para honrar a figura de Castelao. Neste encontro, nesta conversa, contamos coa participación de Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua, José Piñeiro, presidente do Patronato da Cultura Galega de Montevideo, Toni de Seares, director da emisión, e Elvira Domínguez, delegada da Xunta de Galicia no Uruguai. Imos aló entón á conversa. Contamos con Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua. Que significado ten este feito para a historia do noso país? Un fito importantísimo dentro do que é a difusión e a conservación da lingua galega, en primeiro lugar, polo momento en que aparece, non? En Radio Carve no seu momento, agora en Radio Oriental, porque non existía nese momento ningún programa de radiodifusión, salvo algúns programas emitidos pela BBC, pero no ámbito latinoamericano, da nosa emigración, do mundo do exilio galego, foi como un alento e unha conexión cas novas xeracións que estaban chegando e que estaban nacendo, non? En Uruguai porque non era posible facelo, como xa di aquí xente, voces moito máis autorizadas que a miña, non? Porque sendo Argentina o lugar onde residían unha gran cantidad de galegos, pois a legislación, como sabemos, non permitía facer este tipo de emisións, e si o permitían as liberdades da República Oriental do Uruguai. En ese sentido, pois temos que ter moita memoria, moito agradecemento por eses milleiros todos de horas de radiodifusión que durante 75 anos, eu creo que hoinda que haberá moi poucos países, moi poucas emisoras de radio que poidan presumir de manter un programa durante 75 anos. É algo totalmente insólito, non estou falando xa só do ámbito galego, senón do ámbito internacional. 75 anos denotan algo máis que unha intención de facer radio e de facer difusión cultural. É un feito case, me atrevería a dicir, que patriótico, non? De manter viva esa chama dese magnífico programa, que ademais non é un programa só para o Uruguai, é un programa que se escoita en Argentina, que se escoita en Brasil, agora xa que as novas tecnoloxías se pode escoitar no mundo inteiro, que é un orgullo moi grande que temos que recoñecer na Xunta de Galicia do Goberno galego. Como chega a ti a historia deste programa de radio? Foi moi pronto, desde que un empeza a interesarse un pouco pola cultura galega na diáspora, máis concretamente no ámbito latinoamericano, é imposible non atoparte pois con ese fito, non? Que coincide ademais un ano no que aparecen moitas cousas. É o ano do pasamento de Castelao, é o ano da fundación da Editorial Galaxia. É un ano en que o galeguismo, máis nomeadamente, pois, os galeguistas, tanto no exilio como no interior, pero máis no exilio, se empezan a concienciar ou están concienciándose de que a ditadura vai durar moito tempo, non? A aparición deste programa, dar máis de que é xusto sempre recordalo, xa estará feito nesta grabación, pero da máis de Meilán, de Luis Tobío, Antón Crestar, Xesús Canaval, Manuel Leiras, Alfredo Somoza, Emilio Pita ou
Pedro Couceiro, non? Eles son os que, elas, que son as que apoian un programa, como digo, que o que pretende é dar alento, son moitísimos os testemunhos de xente que temos que cando chega a América, mesmo sendo nenos, non? Pois, claro, perden contacto coa Galicia territorial, perden contacto coa Galicia cultural, pero hai unha fonte que todos os domingos pola mañá lle traía esas saudades, colmaba ese contacto da cultura galega con un programa coa muñeira de chantada e cos emisores da radio galega. ¿Cuáles son los retos de un programa de estas características que desde Uruguay sigue emitiendo en lengua galega cuando sabemos que esa primera e segunda xeración de galegos ya vai esmorecendo? Pois eu creo que o de fornecer de contidos a todos os, en primeiro lugar, a todos os descendentes desas primeiras xeracións. O concepto de galegos, sabemos porque temos falado, ademais nos teus programas moitísimas veces, pois hai tempo que temos que empezar a cambiálo, non? No sentido de que, evidentemente, galego é toda aquela persoa que dentro das colectividades galegas ou dentro do amplísimo abano que grazas ás tecnoloxías, por exemplo, nos dá a difusión da cultura galega, pois conecta coa cultura galega. En ese sentido, pois, persoas que teñen familiar ou varios familiares galegos, pero mesmo os que sentelos se sinten atraídos pola nosa cultura, pola nosa lingua, polo noso audiovisual, pola nosa música, hai que ter en conta de que non para de sorprendernos a capacidade que ten a cultura galega no seu conxunto de atraer a xentes das máis diversas procedencias xeográficas e culturais. Un país que territorialmente non é dos máis grandes, ni siquiera é o que máis poboación ten, pero é increíble a capacidade que tivemos de implantarnos no mundo. É unha das grandes vantaxes que hoxe supón todo isto. Non só para a nosa proxección cara ao exterior, senón tamén para ese desexado retorno moitas veces que forneza e que reforce a nosa demografía, non? Esa xente nova toda que está vindo a Galicia procedente das comunidades galegas no exterior, que para mí é un dos sentimentos máis nobres que pode ter un país, non? Fornecer un retorno das persoas que queren volver á terra dos seus pais ou dos seus avós para poderse instalar aquí, non? Algo moi necesario na Galicia tamén neste momento, porque necesitamos xente nova, necesitamos novas xeracións que apoien o noso futuro, porque un país, para ser próspero, necesita mocidade, necesita xente nova, e neste momento Galicia necesita. Como se di normalmente, deixote o micrófono para que te despidas ou ben dos directivos, os amigos que levan adiante o programa Sempre en Galicia, ou ben para esa inmensa pléyade de galegos e uruguayos e latinoamericanos que escoitan o programa de radio. En primeiro lugar, o agradecemento da Xunta de Galicia ten que ser para os responsables que hoxe en día fan posible o Sempre en Galicia, dende Uruguai, dende Montevideo, para esa república que leva tantos anos sendo un emblema primeiro das liberdades que fixeron posible que o galego e o galeguismo existise cando non era nada fácil que houvese noutros países, non? Onde hai presenza de galegos. E tamén, evidentemente, na Galicia territorial. Hoxe que, afortunadamente, gozamos do sistema de liberdades. En Galicia o agradecemento ten que ser inmenso e o apoio ten que ser tamén contundente a unha iniciativa como esta. Que sigan traballando así, porque son un orgullo para toda a Galicia, para toda a cultura galega, dende hai 75 anos, por outros 75 anos máis. E, en segundo lugar, para a audiencia, que sigamos escoitando Sempre en Galicia, que sigamos facendo que este programa sexa un programa vivo, un programa colaborativo, un programa como é, non? Onde todas as tendencias e todas as iniciativas, entre as máis próximas que teñen o ser padroado da cultura galega en Montevideo, a nosa delegación da Xunta, que neste momento con Elvira ten un contacto permanente con eles, a Secretaría Xeral de Migración, por parte, como digo, do Goberno tamén, a Secretaría Xeral de Lingua, da Consellería de Cultura e da Xuventude,
es que ese contacto que nos vai facer máis fortes, non? Que nos vai facer indestructibles, como este programa demostrou selo durante 75 anos. O agradecemento tamén á Radio Oriental por seguir mantendo, non? É importante tamén saber que o canle de radio ten que apostar moito por un programa que ten 75 anos, nada menos. Non? Valentín García Gómez, muchas gracias por participar en esta Conversas da Memoria. Moitas grazas a vos. Estamos agora con José Piñeiro. José é o presidente do Patronato da Cultura Galega de Montevideo, entidade que xa leva décadas ao fronte e baixo a responsabilidade da dirección do programa Sempre en Galicia, que como ben sabemos, e por eso estamos dedicando este programa aos 75 anos da súa creación. Pepe, que significado ten esta conmemoración para ti como presidente do Patronato da Cultura Galega? O norte, vamos a decir, o que levou o rumbo do programa desde un principio por os seus fundadores foi a defensa da nosa cultura, da nosa arte, da nosa lingua. Penso que ese traballo foi cumprido a bo fin, non? Para o patronato foi unha responsabilidade no seu momento asumir vamos a decir, a emisión da audición. Pasaron moitos anos, pero penso que o traballo tuvo os seus froitos, non? Hoxe chegamos aquí aos 75 anos, coa mesma impronta da defensa da nosa lingua, da nosa cultura, da nosa arte. No camiño tivemos moitos cambios, tanto alá en Galicia como aquí no Uruguai. De certa forma, fomos quen de ir asumindo esos cambios e chegando co fin con que chegamos a este momento. Ti falabas dos cambios que se fixeron en Uruguai e en Galicia. Entón, que é o que ten que saber a xente de Galicia, as galegos e as galegas, non solamente de Galicia, sino espalladas polo mundo inteiro, sobre o ideario, que xa o dixeches un pouco antes, o ideario cultural e ideolóxico galeguista dos fundadores deste programa de radio? O que me parece que teñen que ter claro os galegos e galegas, a xente da Galicia territorial, así como a xente da diáspora, é que aquí, en este corruncho, ben ao sur do mundo, un grupo de galegos foi capaz de levar adiante unha continuación do pensamento de Castelao e de outros galeguistas. Sempre acostumamos a repetir que o exilio de Castelao no Río da Plata deixou na xente emigrada aquí en esta banda do Atlántico unha moi profunda pegada. E unha proba diso é a audición Sempre en Galicia e o Patronato da Cultura Galega, que son, vamos a decir, a herdanza que deixou o Guieiro. Chegar aos 75 anos pódese considerar un milagre, mas non é un milagre. É o traballo, o esforzo, a tarefa que día tras día, semana tras semana, mes tras mes, ano tras ano, a xente que tomou a responsabilidade de levar adiante a audición cumpriu así a cabalidade co seu cometido. Temos que destacar, vamos a dar un nome, non vamos a dar máis, que é o nome de Toni de Seares, que en este tempo, máis da metade do tempo que o programa levou ao aire, Toni estuvo ao frente. El e outro, unha chea de compañeiros e compañeiras que estuveron con el poñéndolle voz ao programa. 75 anos son moitos anos, son moitos traballos, son moitas persoas, hai moita emocionalidade e moito compromiso posto ao longo destas décadas de unha constante
militancia ao redor do galeguismo. Cal é o futuro de Sempre en Galiza? O futuro é un desafío, non? Os tempos que veñen, si ben temos que pensar que de un principio a hoxe hubo moitos cambios, os cambios non eran tan, digamos, tan rápidos, tan acelerados como son en estes tempos, non? Hoxe, as novas tecnoloxías, a inteligencia artificial, as redes sociales, impoñen un futuro que non vai ser sinxelo, pero vamos a facer todo o posible por levar adiante e continuar cos cometidos da audición, que a voz de Manuel Meilán siga resoando o Bos Días Galegos e aquí sempre en Galicia, audición ao servicio da arte e da cultura galega, que esas palabras, esas verbas continúen soando na radio. Bos días, galegos. Aquí sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Seguimos con Conversas da Memoria. Agora tócalle o turno a Elvira Domínguez, delegada da Xunta de Galicia en Montevideo. Que tal, Elvira? Bo día, moi ben. Que significa esta celebración para ti? En primer lugar, quiero agradecer y saludar a quienes hoy están llevando adiante esta tarea. Agradezco a Tony Desiares, a Ana Lorenzo, a Francis, Maribela, a Carmen, por mantener este proyecto durante tantas décadas, renovando las entrevistas semana tras semana y emitiendo en galego desde Uruguay para ambas margens do Prata. É para mí unha honra participar nesta celebración do 75 aniversario de Siempre en Galicia. Y la importancia es que nos abre una llanela ao pasado, pero tamén construye una ponte para comprender a importancia destes galeguistas visionarios que deixaron un patrimonio cultural que nos obriga a proteger e cuidar, é un faro que nos mostra que a tenacidade é o camiño para non perder as nosas raíces ni as nosas tradicións. Ti, como integrante da colectividade galega en Montevideo, tes alguna anécdota con algún fundador ou con algunhas persoas que hayan levado adiante ou participado da radio? A obra de Yolanda Díaz Galego, Decidín desvelar o proceso, que foi presentada en marzo no Patronato da Cultura Galega, pon de relevo a memoria e a cultura galega durante o período da emigración. Ese período de 1950 ao 70, afondando nos procesos históricos decididos que deron forma a nosa comunidade, gracias ao seu compromiso activista. O libro foi publicado pola Xunta de Galicia, da man de Valentín García Gómez, o secretario xeral de Política Lingüística, y presentado, como dije, en marzo de 2025. De esta mujer quiero destacar que ocupó múltiples postos de decisión nunha época donde as mulleres non tiñan guardado ese lugar. Converteuse na secretaria xeral do Banco de Galicia. Nese momento era a única muller entre 126 homes. Eso está testimoniado nas fotos da época. Unha muller pioneira. El vínculo con Sempre Galicia é que participou no programa de radio durante 20 anos. Así que, bueno, ha sido unha honra pasar unas horas con alguén que fixo tanto por a nosa cultura, por a nosa xente e por Galicia. Imos cara ao final desta conversa. Cales son as leccións que deixa un proxecto de 75 anos como o programa Sempre en Galicia? Demostra que o traballo colectivo pon de relevo a necesidade de cooperación e dependencia mutua para acordar obxectivos comuns, a diferencia do individualismo que prima hoxe,
que en nome da realización personal impide moitas veces o dificulta a superación dos desafíos colectivos. Básicamente eso, é un exemplo, hoxe o dixe antes, é un faro que nos ilumina y que debemos contribuir a mantener encendido. Estamos agora con Toni de Seares, xornalista, director do programa Sempre en Galicia dende fai xa varias décadas, así que, Toni, unha alegría poder estar contigo para conmemorar estes 75 anos do programa Sempre en Galicia. Que significado ten esta conmemoración e o programa en sí para a túa vida, para a túa trayectoria galeguista, profesional e tamén de emigrante no Uruguai? En principio, moitas gracias por esta nota. Foi media vida dedicada a este programa Sempre en Galicia. Media vida dedicada á dignidade da nosa terra. Porque facer un programa, como Sempre en Galicia, non busca héroes. O que busca, nin tampouco adornos, nin xuicios, non. Para estar lonxe da terra, os galegos pensaban que tuveran viva esa condición de tales. E ao longo destes 45 anos que formei parte do programa Sempre en Galicia, foi para min como unha terapia. Decirche que estou contento de que se chegáramos a eses 75 anos quere dicir algo así que teño cumplido con aqueles que me deixaron ese don de facer Galicia en América. Unha Galicia que non só era para Uruguai, senón tamén para Argentina e para Paraguai, para o sur de Brasil. Pero que, ademais, éramos un oasis. Cando as dictaduras de Argentina e de Uruguai, éramos un oasis de libertad, porque moitos uruguayos e argentinos escoitaban Sempre en Galicia para saber que pasaba no outro mundo, no outro lado da terra. Iso dignificounos moitísimo. Xa che teño contado que unha das cousas máis importantes que me aconteceu foi esa carta de un neto de galegos emigrantes que estaba para embarcar para as Illas Malvinas e que nos mandou unha carta dicindo que seu avó había loitado por unha república e que agora el, como neto, estaba loitando por outra. Foron realmente detalles tan grandes ao longo deses 75 anos, dos meus 45 que quedei soliño aí e que tuven a necesidade de poñer nas mans do patronato este programa para que me axudaran a seguir con esta idea dos vellos galeguistas. Son 75 anos construídos baixo o sentimento dun proxecto colectivo, solidario, participativo, galeguista. Falamos do programa Sempre en Galicia como unha escola de galeguismo. Que é o que ten que saber a xente de Galicia sobre esa esencia do programa e de como seguir mantendo-a viva? Quixera facer un recordo primeiro a todos eses grandes homes, eses extraordinarios persoeiros, esos amigos predilectos de Castelao, amigos predilectos que mantiveron viva a este programa galego sin buscar, como che dicía antes, héroes, olvidados tamén de toda a narrativa oficial que había en España. Eles eran persoas moi cultas. Estaba Luis Tobío, diplomático, un home que había estado representando a República en Alemania e en varios países de europeo. Estaba Pedro Couceiro, fillo de un notario que xustamente ese notario tiña como pasante o pai do que despois había ser presidente de España, Adolfo Suárez. Xente, Emilio Pita, o poeta Emilio Pita, Antón Crestar, un gran escultor, en fin, Manuel Meilán, fillo tamén dun oficial do Estado español. Xente que buscaba darlle sentido á Galicia na emigración, que era unha forma de darlle sentido cando buscaban no dial, atopar enseguida cando se encontraban con Galicia. Ao principio era unha audición republicana independiente, non tiña nada que ver co patronato.
hasta que eu vin, seguía sendo independente, seguía tendo un republicanismo, un antifascismo, unha loita contra a ditadura de Franco. Cando eu vin no 78, a cousas habían cambiado en España. Había unha Constitución, habíase aprobado unha Constitución, en fin, faltaba a autonomía de Galicia, pero debíamos chegar a ela. Entonces quixemos lle dar un sentido un pouco máis democrático, verdad? Pero eles seguiron sendo sempre republicanos, por suposto. Por aquí, querido Xan, pasou xente como... Conocín xente moi importante do mundo da migración. Podoche dicir persoaxes como Antón Alonso Ríos, a quen tuve a sorte de ter e entrevistar sempre en Galicia, xa velliño, 2 anos antes de morrer, morreu no 80, eu creo que foi no 78, 79. Pero tamén a Braira, a Puente, a Canaval, a Crestar, a Luís Tobío, a Tacholas, o genial Tacholas, a Emilio González López, a Couceiro, a Emilio Pita, a Luís Oane, que quixo ter unha audición en galego en Bos Aires e non lle permitía, porque non permitían eso. A idea de Luís Oane era esa. Pero eu fui tamén un impulsor de que se fixera en Uruguai, con interés de que se fixera en Radio Carve para que chegara a Bos Aires. O sea, Luís Oane non tiña interés personal en facer un programa, senón que tiña un interés especial en espallar a cultura galega por todos os lados. Levo 45 anos na radio, tuve moito tempo de pensar en que iba a quedar a cousa, pero agora teño un grupiño de xente xoven, polo menos máis xoven que a min, está levando a cousa moi ben. En fin, vamos a ver se continuamos. O tempo é ouro, o tempo dirá se esta audición sigue ou non sigue. Espero que sí. Temos agora a axuda do patronato, por suposto, e tamén a axuda da Xunta de Galicia, que a pesar de chegar tarde, ainda chega ben, porque fai falta todo, non? Agradecer sobre todo a Antonio Rodríguez Miranda, que nos bota unha man, é pouca, pero bótanos unha. Tamén ao povo uruguayo que nos escoita. Son moitos os uruguayos que escoitan sempre en Galicia, Xan. Moitos en galego vai decir, bueno, é que lle interesa, non? É o segundo programa máis escoitado a esa hora da mañá. Fíxate que en Uruguai só un partido político, un partido de fútbol, tiña que ser de fútbol, claro, falando de Uruguai, nos gana no Raki. É dicir, somos o segundo programa máis escoitado a 9 da mañán en todo Uruguai. Sigue sendo para moitos uruguayos e galegos a misa dos domingos. Claro, sí, por suposto. A miña voz é moi inevitable en todos os lados. Moitas veces vou no ómnibus, dime, o chofer dime, usted é Toni, non? Sí. É dicir, fais un conocido, pero non se trata de ser conocido ou non ser conocido. Trátase de chegar o domingo de mañán, terminar o programa, ir para casa, xantar, almorzar ca familia, sentirte satisfeito de un programa, claro, que a xente te chama, che di ben ou mal, ou te critica, non? Da xente que conforma, desos velliños do Hogar Español de Ancianos, 200 velliños que lle prenden a radio ás 9 da mañán para que escoiten a audición sempre en Galicia, e que ademais xente que leva, por exemplo, 60, 70 anos fora da súa terra. Entonces, para eles, eu que sei, é a misa que os domingos iban en Galicia. Cal é o futuro do voso programa? É difícil adivinar un futuro en todas as cousas da vida, pero creo que mentras o patronato este a un lado e teñamos o escudo da Xunta de Galicia e teñamos tamén ese entusiasmo da xente de escoitarnos, creo que pode ter unha langura, porque pensábamos que a xuventude o faltar a emigración, que se iba a perder moitas cousas. É unha mentira. O que pasa é que hai que darlle paso a xente xoven, para que faga cousas a xente xoven. Os netos e fillos daqueles que vieron aquí con unha man diante outra atrás, con un interese, unha esperanza nun porvir, e que non poidaron lograr, pero que os seus fillos agora están interesados. Tuve a sorte de entrevistar a infinidade de persoeiros, de ler mensaxes de Ramón Piñeiro, en fin, de tanta xente, de Valentín Paz Andrade, eu que sei, bueno, de todos os galeguistas que mandaban colaboracións a sempre en Galicia, cheos de ternura e de cariño, non? Entón, eso non se olvida nunca. Eu creo que ten por vir a audición, por menos 10 aniños máis, voto, non? Por iso que faz ti,
con isto que estás facendo, con este documental de Sempre en Galicia, que che agradezco na alma en nome de todos aqueles que vellos loitadores do galeguismo. Agradezoche moito no corazón, falando co corazón, non son de aplaudir a nadie, pero Xan, estás facendo unha labora realmente estupenda, non só con Sempre en Galicia, senón con todos eses persoeiros que se están olvidando dentro da cultura galega. Moitas gracias tamén a ti, un abrazo grande. Bueno, moitas grazas, Toni, grazas polo recoñecemento, que sabes que é mutuo. Seguramente non nos vexamos de aquí a 75 anos para volver a falar sobre os 150 anos de Sempre en Galicia, pero seguro que Sempre en Galicia terá unha longa e rica vida como ata agora. Así que, Moitísimas gracias, Xan, moitísimas gracias. moitas grazas.